as 40 resolucións que propón en Marea para este debate do Estado da Nación fundamentalmente se estructuran en torno ás tres emerxencias que onte desenvolveu o noso portavoz Luís Villares, fundamentalmente a emerxencia feminista, a emerxencia climática e a emerxencia social, e que todas elas teñen como consecuencia final outra emerxencia que é a implosión demográfica. Bueno, aquí quería citar unha anécdota que, bueno, fai un tempo vin un curtametraxe distópico que se desenvolvía na Galicia do ano 2050, en donde a inmensa maioría do territorio de Galicia estaba despoboado, a xente só vivía na zona da costa, no eixo atlántico, e todo o territorio de Galicia estaba controlado por grandes corporacións forestais, enerxéticas e mineiras que tiñan o total control do territorio como se foran unos estados dentro dos estados. Había a resistencia de unos cuantos sublevados que querían seguir vivindo no medio rural galego, pero estas corporacións que xa digo eran un estado dentro do estado exercían a violencia contra esta xente para manter os seus privilexios. Bueno, se non se cambian as políticas, ao mellor esta teórica distopía pasa a ser unha predicción, e por eso en Marea enfoca en estos eixos todas as súas resolucións. Vou citarnos unhas cuantas de maneira moi resumida. Bueno, a primeira, e que é un pouco o resumo do todo o discurso que onte fixo Luís, é o acordo social contra o cambio climático. O sea, pensamos que o cambio climático evidentemente é un feito indiscutible. Outro día se iba aquí que o 97% dos galegos teñen claro que é un problema real e ademais un problema que en este momento é maior para a humanidade. Bueno, pois plantexamos toda unha serie de medidas nesa resolución para limitar a emisión de gases de efecto invernadeiro, para transformar toda a nosa vida en prácticas sostibles, etc. A segunda resolución que quería comentar é a declaración do país en risco de emerxencia climática, que podría parecer que non é unha realidade en Galicia, pero se analizamos realmente e científicamente a evolución do territorio de Galicia nos últimos 40 anos, todos os datos científicos desenvolven que é unha realidade e que hai que poñerle coto. E a manifestación máis forte dos incendios forestais que hai que pedir en vez de combatir só cos medios de choque contra o fogo. Depois o plan de choque contra a precariedade laboral é unha evidencia, non pode ser que se estableza que isto sae así para sempre. Eu outro día daba unha charla nunha escola de enxeñería, eu sou enxeñeiro, bueno, pois resulta que os rapaces que rematan agora a carreira cobran menos do que eu cobrei fai 40 anos polo mesmo traballo, en pesetas reais, non constantes. Se eu cobraba máis ou menos ao cambio de agora 1.000 euros no primeiro traballo fai 40 anos e agora cobran o mesmo. Se o trasladáramos a euros constantes, suporía que o meu primer traballo cando tiña 22 anos era de 4.200 euros e agora de media cobran 1.000 os que o cobran. Isto non pode ser, non se pode, así é imposible desenvolver unha sociedade e por eso por aí vai a nosa resolución. A seguinte é o desenvolvemento do mapa da transición sostible de Galicia. Este é un asunto que que llamamos CLIU, o sea, clima, terra, enerxía e auga. Son uns mapas que puso en marcha a Unión Europea xa fai 2 anos. Hai xa moitas rexións en Europa que os teñen desenvoltos e é a condición inexcusable para que a Unión Europea dote a esas rexións de fondos que van a ser masivos, centos de miles de millóns de euros dedicados á transición sostible. Galicia, nin siquiera, o comentas con os conselleiros, nin siquiera saben o que é, nin leeron esta directiva. Bueno, na Universidade Galegas hai, sobre todo na Universidade de Santiago, hai xente do máximo nivel que está traballando nos CLIU de moitas rexións de Europa e de moitas zonas de Iberoamérica. É increíble que en Galicia non se poña en marcha. Esa é a salida para as hipercomarcas de Ferrolterras, Pontes, Eume, Ortegale, Cerceda, Ordes, Terra de Melide, Arzúa. Son mapas que van moito máis alá do enerxético, moito máis alá do territorial e que engloban toda a actividade humana en xeral.
A segunda resolución que os quería mencionar é o Plan de Impulso á Igualdade e Loita contra as Violencias Machistas. Bueno, non me vou estender moito máis en esta porque creo que o coñecedes fundamentalmente, que o tema é que hai que pasar das palabras aos feitos, os orzamentos son claramente insuficientes e hai que facer un plan integral que vaya desde a educación, o sea, se está vendo un incremento importante dos delitos de violencia machista e do machismo en xeral na xente moi nova, fundamentalmente provocado por la ausencia de educación afectivo-sexual. Os rapaces, ante esta inexistencia deste tipo de educación nas escolas, están aprendendo ca prostitución. Xa sabemos o que eso implica. Despois, un plan integral de atención á dependencia. Non pode haber desenvolvemento dunha sociedade sin cuidar da xente dependente. Os orzamentos son claramente insuficientes e, como dixo onte Luis Villares, ademais non se executan. Este tema é un tema absolutamente prioritario, porque ademais casi un 90% recae sobre as mulleres e impide o desenvolvemento persoal e profesional e tamén, desde un punto de vista económico, a incorporación de todas as mulleres ao mercado laboral. Un evidente novo plan forestal. Non pode ser que un plan forestal actual, claro, a Xunta de Galicia di que hai 250.000 hectáreas de eucalipto, pero es que hai outras 180.000 echaban mixtas, pero se visitades alguno desos bosques mixtos, o 90% son eucaliptos, e polo medio de casualidade que seu algún carballo, algún piñeiro. Bueno, pois este novo plan forestal establece que va a haber outras 25.000 hectáreas máis. Isto é totalmente intolerable. Hai que recuperar a superficie agraria. Os países que teñen futuro son os que teñen independencia alimentaria e enerxética. Non pode ser que estemos dedicando terra fértil a plantar eucaliptos. Un novo plan de desenvolvemento industrial de Galicia. Onte o presidente eludiu o asunto. Bueno, sí, baixou o índice de producción industrial, donde máis baixou de toda España, pero se quitamos Ferroatlántica, se quitamos Alcoa, se quitamos Poligal, se quitamos Isobat, se quitamos as enerxéticas, bueno, pues estaríamos na media. Claro, deixando fora unha parte importantísima do sector industrial de Galicia e elixe só os que che interesan, pois entón esa cosa vai ben. Pero a máis o máis grave é que Galicia, en todo o que vai ser o desenvolvemento da nova industria, ten unha posición privilexiada. Nos temas de mobilidade, temos unha das maiores fábricas de automóviles e grandes desarrolladores tamén de transporte colectivo, de vehículos de transporte colectivo en Galicia. Bueno, hai que claramente apostar polo transporte eléctrico, que as fábricas de baterías se desenvolvan en As Pontes, por exemplo, etc. Lo mesmo nas enerxías renovables. Somos líderes e o vamos a ser máis en producción de enerxía renovable. Bueno, pois o que ten que pasar é que, onte o comentábamos, en o País Vasco non hai producción de enerxía renovable, eólica, pero en cambio os aeroxeradores se fan ali, e as palas. Iso é o que non pode ser. Teñe que facerse en Galicia, teñe que desenvolverse ademais de maneira integral, non só na parte mecánica que implica menos desenvolvemento tecnolóxico e menos valor engadido. Despois, un plan galego de rehabilitación enerxética dos edificios. O maior plan de creación de emprego en toda Galicia está basado na eficiencia enerxética nos edificios. Os edificios, en xeral, consumen o 31% da enerxía primaria, que va moito máis alá de enerxía eléctrica. Como sabedes, sempre din, Galicia é excedentaria de enerxía, pero iso non é verdade. Galicia é excedentaria de enerxía eléctrica, pero de enerxía en xeral tenemos unha dependencia do 71% de fontes enerxéticas externas ao noso país. Bueno, pois a mellor enerxía é aquela que non se consume, e a máis barata tamén é aquela que non se consume. Bueno, pois, por exemplo, Francia vai dedicar 750.000 millóns nos próximos 10 anos á eficiencia enerxética en todas as vivendas. Bueno, pois nós planteamos un plan que primeiro ataque as vivendas vulnerables ou con un alto grado de deteriorización, despois os edificios privados de residentes non vulnerables, a rehabilitación de edificios públicos, a rehabilitación de edificios comerciais e outros servicios, e establecer unha normativa de nova construción con edificios o que se chaman NCEP, edificios de consumo case nulo. Isto é posible, se está facendo, e é o que pode realmente desenvolver
un enorme creación de emprego, ademais emprego moito máis cualificado do tradicional da construción. Isto implica, por suposto, moita formación, moita producción desos materiais necesarios, que fundamentalmente son materiais moitos a partir de economía, de bioeconomía, o sea, pastas de madeira, madeira para a construción, etc. E moitas outras cousas que son imprescindibles. Bueno, este é un resumo das 8 ou 9 resolucións máis importantes. Nos documentos tedes todas. Se queres facer alguna pregunta concreta sobre alguna delas ou, bueno, sobre cualquier outro asunto en xeral da actualidade, pois estamos a vosa disposición. Sí, pero onte no debate vimos diferencias claras. O sea, nos enfocamos claramente en 3 emerxencias moi concretas. Pensamos que por eso, vendo todos os medios, vemos que é o discurso mellor entendido por os medios, pola xente, pola prensa, porque foi moi focalizado e pensamos que estamos nun momento de emerxencia tal que hai que focalizar e ademais con un discurso como foi o de Luis Villares totalmente constructivo, totalmente de propostas. O sea, non hai que mirar atrás, evidentemente hai que aprender do pasado, pero hai que mirar ao futuro. Temos oportunidades e as nosas propostas foron 100% nesa liña, non? Unha liña constructiva, na mesma liña que rematou o discurso onte Luis Villares, de que en caso de que en Galicia e tamén no Estado houbera que plantexar unha alternativa progresista de goberno, En Marea só estará para facer posible de maneira proactiva un goberno progresista. Bueno, pois na mesma liña van todas as nosas propostas, de ser proactivas e non de ser reactivas. Bueno, a prioridade de En Marea é a primeira que plantexamos, é crear unha plataforma de partidos que teñen a súa soberanía en Galicia. Esa é a maior prioridade. Esa é a maneira de poder ser fortes fora despois. Para nós, a referencia clara é Compromís. En Compromís hai partidos similares ao BNG, similares a Nova, similares a En Marea. Bueno, nos parece que ese é o primeiro paso e o fundamental, porque é a maneira de poder negociar en posición de forza. O gañar de aquí ao venres poidéramos chegar a un acordo dese tipo. Esa é a nosa primeira prioridade. E despois, a partir de aí, evidentemente, En Marea, por lo menos, e pensamos que todas as organizacións deberían de ter claro que é imprescindible unha coordinación, e chamo coordinación plurinacional, que é diferente porque os erros do pasado deben de valer non para rexeitar facer o mesmo, porque a veces os objetivos son correctos e o que non é correcta é a estrategia. Bueno, pois os erros do pasado nos deben de levar a aprender para poder facelo ben. Non seguimos pensando que a estrategia de colaboración, de coordinación entre forzas con outras forzas do Estado é a correcta, é a que pode levar a que haxa un verdadeiro grupo plurinacional nas Cortes españolas, e ese sería o segundo paso. Pero para chegar a ese segundo paso, que pensamos que o primeiro é prioritario para poder ir en unha posición de forza, non? Esa é a nosa liña de traballo daqui ao venres, e esperamos, primeiro, que o resto de forzas galegos, Compromiso por Galicia, Nova, Bloque Nacionalista Galego e outras forzas que teñen representación municipal e que representan unha parte importante da sociedade, entendan que Galicia lle foi mal desta maneira e a outros sitios lle foi ben, cando a agrupación de forzas soberanistas que van moito máis alá do nacionalismo, desde o centro-esquerda hasta a esquerda, sería, pensamos nós, unha maneira de desenvolver unha alternativa forte e que Galicia teña de verdade opinión nos próximos orzamentos, por exemplo, para que non pase o que pasou na proposta de orzamentos de 2019, donde Galicia non estivo presente, e así foron, un verdadeiro aldrase ao noso país. Xa digo, ese é o primeiro paso, e o seguinte, evidentemente, chegar a un acordo. Pois cal é o acordo que máis razoable nos parece? Pois repetir o mesmo que fixemos nas eleccións europeas. Compromís é o que está vehiculizando toda esta nova plataforma confederal, que esperamos, e además pensamos que sí vai ser así, verdadeiramente confederal, donde todos os países, as nacións e as autonomías presentes van a ter voz real. Bueno, pois nós estamos nesa dinámica e estamos traballando para que eso sexa posible. ¿Tuvieron contactos? ¿Están traballan desde aquí ou
Sí, no, temos contactos con Compromís, temos un contacto moi fluido, o noso portavoz a nosa viceportavoz, Ana Seijas, que son as encargadas polo Consello de levar un pouco estas conversacións, teñen contacto permanente con Compromís e tamén se están falando con o resto de forzas galegas para tratar de, porque, bueno, Compromís é un pouco que está, que iso a máis nos parece importante que quen vehiculice esta nova plataforma precisamente sexa unha forza tan parecida a En Marea como Compromís.